Os amantes dos monólogos e a comedia teñen tres citas no Concello de Porto do Son durante todos os sábados do mes de abril na Casa da Cultura. A Concellería de Cultura de Porto do Son presentou este mes de abril a primeira edición do ciclo de monólogos, que se levarán a cabo durante os sábados do mes na Casa da Cultura a xoito da tarde. É un primeiro ano que se fai eh, aquí no son, outros anos se levaba eh, dous para Porto Xín, tres para aquí, pero este ano decidouse concentrálo todo no son e despois a Porto Xín xa, xa eran outras cousiñas tamén. A primeira cita tivo lugar o pasado sábado 6 de abril e tivo un gran éxito para ser unha novidade. A semana pasada con Bea Campos, unha actriz estupenda, fantástica, fixenos rir moito, eh, unha chica que estuvo agora en, en México, eh, tuvo moito éxito, éxito, tamén, e aquí pois é, tamén maravillosa. a verdad que é moita xente, porque Bea non é así o mellor tan tan conocida como como pode ser Fede ou, ou Kiko, pero sí que ve moita xente, a verdad que sorprendeu. Este sábado terá lugar a segunda entrega tamén a xoito da tarde na Casa da Cultura, esta vez coa participación de Federico Pérez, actor que tamén estrea neste mes o filme Cuñados. Este sábado, que é o sábado do día 13, vai vir Federico. Federico Pérez pois é un actor moi conocido, pois, saleu anos atrás en, en como era, era visto, <laughs> perdón, era visto, e ahora sale a segunda película del, que é de cuñados, con Touriñán tamén, e, eh, bueno, que se estreia ahora o das a nove de, de abril. Entón, pero antes de que se estrea a película, tenemos aquí a Federico este sábado. A terceira semana terá lugar o espectáculo de Kiko Cadaval e pechando o ciclo Belino González. Para todos os espectáculos poderánse recoller as entradas na Casa da Cultura ou chamando para recollela e o seu custo será de 5 euros. Pois as entradas poden a recoller na Casa de Cultura de Porto do Son. Eh, hai xente, por exemplo, que chamou de Santiago, eh, se si se podían reservar, eh, bueno, dixenlle que sí, porque non van a vir a posta desde Santiago a coller as entradas, imagínate que non haba, e eh, eh, por eso pois, eh, tamén, tamén as, ya, se poden reservar.